¿Queres aforrar enerxía? ¿Queres aforrar cartos? En Revestimentos AMPA temos o método para conseguilo. Contamos cun equipo profesional que illa a túa vivenda cos mellores materiais para conseguir unha temperatura estable durante todo o ano, logrando tamén disminuir os ruidos alleos. Todo acompañado dun deseño personalizado, feito ao teu gusto. Esquécete de grandes fortunas en calefacción e inviste no mellor illamento. Consegue a túa solución personalizada. Revestimentos AMPA. Atópanos en ampa.es ou chámanos ao 677-544-520 para unirte ao aforro enerxético. A actividade no mercado gandeiro iniciouse despois da media tarde cunha nova edición dos orixinais xogos bravús que deron continuidade aos concorridos cantos de taberna polos bares da vila. Festivaleiros e veciños animáronse un ano máis a competir nos xogos bravús, unha cita que recolle a esencia do castañazo rock e do movemento bravú, nacente hai máis de 20 anos e con mecha neste festival de rock e magostos que remataron nun manifesto polo rock galego en galego dende o rural e con marca universal. Lanzamento de boina, unha cesta, arrebolamento de ourizo, cravar unha punta de tres martelazos ou debullar millo foron algunhas das probas desta novena edición dos Xogos Bravús. Cada quen daballe mellor ou peor segundo a que proba se enfrontara. Hola, que tal? Está un pouquinho complicado, non? Sí, bastante complicado. Isto de dar voltas... Bueno, medio mareado. Como ves a dificultade dos outros, xa? Esta é bastante complicada, as outras non, vexo as máis fáciles. Estánche a gustar? Sí. As actividades para os máis pequenos despois do castañazo infantil que tivo lugar pola mañá tamén se trasladan á sesión de xogos bravús, nos que algúns raparigos quixeron participar facendo deste un festival para case toda a familia. Moi ben, está ben para quentar motores, para despois non ter cambras ou saltar aí no escenario. E a dificultade? A dificultade para min é moi difícil, que o meu nivel xa é nivel pensionista. É bastante duro, pero bueno, o meu compañero que é máis novo igual ten mellor, que vai fuxindo por aí, ten máis facilidade. Bueno, pero vimos aí que festabas, eh? Sí, sí, sí. Levo durante 12 meses ensayando duramente cunha pucha, pero esa pucha ademais non é de regulamentarias, non é en el Osegui. Entonces claro, segundo fallino por eso, porque non é regulamentaria, non pesa, non ten a mesma gramaxe alá cunha das del Osegui, das boas. Entonces claro, fallou o segundo, pero está ben. Humor, moitas ganas de pasalo ben, ansia por gozar dos concertos e magosto con castañas da zona para encher a tripa antes do gran momento do castañazo. Foron a combinación perfecta para abrir unha intensa noite de música no recinto.